A empresa ostreira do Grove é unha factoría dedicada ao suministro de sementes de ostra e ameixa a todo o sector en Galicia. Dende a compañía levan anos querendo ampliar as súas instalacións, pero non poden facelo polas leis de costas. Xa levamos 40 anos e necesitamos actualizar as instalacións. Entonces, podería levarnos ao peche, intentaremos que non, loitaremos coas armas que teñamos, pero nos dificultaría moito o crecemento, sí. Tanto o conselleiro do Mar como a conselleira do Medio Ambiente se desprazaron este luns ao Grove para apoiar a empresa e poñer en valor o seu traballo. Desde logo que afectaría dun xeito moi grande non solamente ao sector do marisqueo, eso en primer lugar, senón a toda a cadea que englobaría incluso as propias lonxas, as propias empresas de distribución e de produción, as propias depuradoras. Eu creo que a afectación de non poder aumentar estas dimensións desta ostreira, eu creo que nos limitarían a todos os sectores da cadena. Para loitar contra esta situación, na que tamén se atopan máis factorías galegas, a Xunta levará ao Parlamento o vindeiro 4 de xullo a Lei de Ordenación e Xestión do Litoral. Sí, a Lei do Litoral permite a ampliación, permite a reconversión, permite a modernización de empresas que están en dominio público marítimo terrestre e permite tamén en empresas que estén en servidumbre. É un dos eixos estratégicos e, polo tanto, non cabe duda en relación a este tema. Por suposto, esa permisividade vai ir sempre acompañada de control e dos informes necesarios que, como sempre, lle vimos exixindo. Dende a Asociación Galega de Confrarías tamén mostraron o seu apoio á ostreira, sinalando que é unha empresa clave para as máis de 60 confrarías galegas, unha factoría que permite dotar aos mariscadores de produto autóctono sen necesidade de mercalo no exterior.